Doa, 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 era costureira, o avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, avó era poeta, o avó cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. As familias cambiaron moito, e o espazo da vida doméstica tamén. Antes as casas eran grandes, con recantos, e os cuartos tiñan nome. Nelas convivían ata 3 xeracións. Quen nacía de cupra a porta que daba na casa para algún día coller o mando. Os que nacían de cupra a lareira ían saindo cando lles cumpría, para faceren a mili, para casaren ou para buscaren a vida. As familias eran grandes como as casas. A vida na familia era chun doa diario cheo de bulicio, de agarimo, e de pequenas liortas que ás veces se podían complicar pola herdanza ou pola partilla. Pero co paso do tempo, queda na memoria o quente do lume e a doce lembranza do fogar e da infancia. Eran os dous abuelos, máis o matrimonio novo, 4. Mais ás veces un tío solteiro ou un irmán do matrimonio novo a máis unha irmán. Ou a veces máis. E despois, no matrimonio novo, fillos os que saliran. O mellor en cada casa vivían os pais e 2 ou 3 fillos casados, cada un cos seus fillos. Entonces tiñan que vivir moi amontoados uns cos outros. Nós fomos 10 irmãos, e todos homes. Todos homes, eu era o máis vello. E entón había moitos de familia numerosa. A nosa era grande. Outros que chamaban, bueno, non lle poño nombre. Tamén tiñen, e outros ali mesmo ao lado, aqueles eran moitos máis que nós. Eran, polo menos, 10 ou 12. Así que, mire, daquela, pois, a mí deu xa salín de primeiro, deu xa aos 14 anos, xa non dependín nada na casa porque xa salimos, e pomos fortes, bueno. Pero os meus irmãos, a mitad deles en canto non foron salindo, traballar na casa. Despois, xa saliron, todos marcharon para Venezuela, os outros para Barcelona, están todos ricos, todos ben. A vida familiar era bonita máis que agora, Sí. Había de todo. Había acajallao e xunto. Éramos unidos 1000 por 1. Ainda nos queremos. Con decirlle que eu, ainda fai pouco, xuntei a 100 personas na miña casa. E faltaron 20. Invitinos un día a decir a comer unha pulpada. E viñeron todos. E nos queremos con delirio. Respetaban os avós, deixábaxes o sitio mellor da casa, sabía cociña económica, puñase no tiro na parte de atrás para que estuvera cantiño, sabía lareira e deixábase o escano co sitio preferido. El mamá sempre iba por delante. Mamá, abueliña, e tal. E o sea, ya el trato, ya la forma. Era... Se amparaba, la familia se amparaba unos en los otros, eso está claro. Eus non. Hoxe, cada un quera a súa habitación, cada un quera o seu cuarto de baño. E non se pode tanto. E daquela vivían 2 e 3 matrimonios. E vivían xuntos. Doa, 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 era costureira, o avó traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Había criados, xente que, polo que fose, tal vez non casara, non fundara familia, entón tiña tamén como sistema de vida, non só como traballo, sino como sistema de vida o vivir como quen di, como un apéndice dunha familia. Será unha familia boa, unha familia considerada, e eso pues, dabanlle os nenos ou as nenas, non en adopción, que non era adopción, pero para criálos, entonces criabanlle. Moitas veces prestouse servicio por parte de familias honradas, prestaronse servicios dese tipo. Había varias clases de criados. Había a típica persona que a veces era filla dunha solteira
e que non tiña por onde ir e criaban ali na casa. Dabanlle de comer, dabanlle un peso o día que salía e non ganaba máis nada. E o día que marchaba para unha América ou para outro sitio, puñanlle a pasarse. Era a única saída que había nunha situación social tan injusta. Había outros que, porque non tiñan moito de comer na súa casa, levábanos para ali e dabanlle algo, estaban ali hasta que as había máis gordas. Por exemplo, bueno, pois mira, o teu rapaz pode vir para aquí, pagámoslle algo, pero o día que queira aprender un oficio, vaise. Os criados por o meu povo maiormente eran sempre portugueses que viñan casi pedindo e despois quedábanse se os amos eran de conciencia algo pagabanlle sempre e senón quedaban pola comida. Tíñanos os labradores e mandábano aquí, ali e lá, a outro lado, meu prove. Os caseiros tiñase cando había unhas fincas xuntas, máis ou menos xuntas, e unha casa. Entón, o propietario vivía na súa casa e nesa outra que non podía atender, por exemplo, por vir dunha herencia, etc., vivían esas persoas que podían traballar as terras e tiñan algún contrato do que debían de dar o propietario. Pero xa de xente rica. Tiñan o caseiro, que lle cuidáballe a casa, cuidáballe a horta, cuidáballe o xardín, era o caseiro. Pero diso moi pouco, son ricos, eran moi ricos. Edoa, doa, aldea mara xa quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas. Edoa, edoa, doa, edoa, doa. As casas, pois, eran moito piores que as cuadras agora. Había casas que era unha sala todo. Entón, para aquí estaba a cama da nai e para aquí outra cama. Entón, uns dormían para a cabeza, outros para os pés. E senón, despois, un salcón no chan. E a dormir. E portarse adentro toda a casa. A nosa casa, acórdome que era bastante grande, pero claro, tiña 2 cuartos grandísimos. Pero en cada cuarto había 3 camas. Os fillos dormían o mellor todos nunha habitación e as fillas noutros. E os vellos noutra, pero só eran habitacións grandísimas. Eso era así. Agora, que non tiñan moitas habitacións, dormían a que fora na cociña, con xarjón no chan. Os que tiñan os caseiros tamén dormían casa aparte. Onde había caseiros, Despois poñían algunhas veces cortinas de batista para tapar, para cerrarse un pouco a modo de habitación. E ademais o que había tamén daquela era que, por exemplo, na casa había un que se casaba, bueno, facíase de ladrillo un cuartiño ao lado coa cama e tal, xa estaba. Casábase outro, facíase no outro lado. E as casas sempre iban agrandando un pouquiño ao lado do eirado. E moitas facíanas en riba da corte do gando porque dáballe calor. Debaixo das camas había puñen as castañas e algunhas veces as mazás a secar. Cuando vemos las películas del oeste, cuando llega el vaquero y deja el caballo fuera y entre, prepárame el baño y tal. Bueno, pues esas bañeras, nosotros teníamos una de esas. Nosotros teníamos una bañera de esas. Y, o sea, exactamente igual, porque yo cuando veo las películas y mira, esa la teníamos nosotros cuando éramos pequeños. Y iba una hermana, después iba otra, después iba el agua, después iba yo. Esta es la historia. Doa, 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 doa. A familia era unha familia unida, pero a familia unida máis pola autoridade que por creo que por efecto. O pai era o patriarca, era a jerarquía. Sí. A nai era un complemento entre o pai e os fillos. Miña mãe era o que máis ben nos regía. Miña mãe andaba, como facía unhas trastadas, miña tarde, ella andaba co troncho dunha berza detrás de min.
nas familias por regular o abuelo. O abuelo, na miña casa era o patriarca, e me parece que en todas as casas era o patriarca. Porque daquela o abuelo bautizaba todos os fillos, os netos. Eso é. E chamaban iso todos o padriño. Normalmente, pois, era o vello que era o jefe de... Despois era o fillo que se quedaba na casa. Eu recordo moito cando o meu abuelo naceu, ou morreu, pois eu vim chorar a miña nai e a meu pai. E eu que fixen? Deiteime ali, metei-me ali no corral e había moita xente, e deiteime ali, deitado, e collín unha pedra e machaquei un dedo para chorar tamén. Había muchos pleitos y hasta muertes, ¿eh? Por las herencias. Si esta terra é mellor que aquela, para que non se pelearan, estaba así, un cachiño a cada un de cada lugar, de cada leira. E aí naceu un minifundismo onde cada un acaba con un pedaciño pequeno de terra. Por eso non se podía, a veces non se podía meter ningún arado porque non era tan pequeno, porque cada vez era máis pequeno. Si eso estaba ben valorado a gusto de todos, non hai problema ningún. Pero se eso non está ben valorado, hai que a túa leira vale máis que a miña, hai que isto non sei que, hai que ali puserte pouco porque querías levarte. E era donde viña, moitas veces, as peleas, e donde tiña que intervenir o home bo ou o perito de turno tiña que ser bastante bo. Máis paus que pleitos, porque pleitos costaban moitos cartos. Sí. Doa, doa.